unha presencia elevada de colectivos en risco de exclusión social, mesmo falábase dunha taxa de analfabetismo máis elevada que nos demais barrios da cidade ou dun acusado envellecemento da poboación. E que todo iso ia ser solventado a través de 9 eidos temáticos: sociedade de información, integración social e igualdade de oportunidades, medio ambiente e tratamento de residuos, desenvolvemento económico e emprego, accesibilidade e mobilidade, fomento e uso eficaz da enerxía, cultura e patrimonio, infraestructuras e servizos, formación profesional. Ben, e había moitísimas iniciativas que figuraban na memoria, que figuran na memoria, repito, non é cousa que nos inventemos, ademais orzamentadas e cunha cronoloxía de entrega, digamos, máis ou menos aproximada, sabémolo ben. Pero había cousas que se decía que estarían feitas, por exemplo, en xuño de 2010 ou no 2011, por exemplo, inserción laboral de colectivos de difícil inserción, falábase de 2011, ou de melloras de mobilidade que estarían rematadas en marzo de 2013, ou aula de interpretación da auga e mellora da contorna dos depósitos que estaría realizada xa en decembro de 2011. Ben, unha vez, lóxicamente, paseando e mirando e revisando cos veciños e veciñas o grau, pois podemos ver, por exemplo, que non se creou a aula multimedia, que se decía que estaría nunha organización da obra civil, dunha obra civil, da que se decía que estaba en execución. Non existe acceso wifi no Parque de Almáciga, e o Parque de Almáciga ofrece un aspecto, cando, polo menos cando tivemos ocasión de ir por ali, hai escasos meses, un par de meses, fomos por ali en xaneiro, pois a verdade é que presentaba un aspecto lamentable, os accesos mesmo ofrecían unha elevada perigosidade para as persoas usuarias. E mesmo como denunciamos noutra iniciativa, o que con respecto ao respecto do patrimonio histórico cultural, tivemos ocasión de ver como se producía unha auténtica desfeita na escalinata de entrada á Capela da Pastoriza, onde se cambiou a escalinata un lousado tradicional por pura pedra granítica, ademais elevando o treito, e na beira rúa podemos apreciar como nunha beira rúa que é un ben de interés cultural porque forma parte, lóxicamente, do que é patrimonio histórico da humanidade, como é a cidade de Santiago, que ademais está nunha das vías do Camiño Real, pois vemos como na beira rúa hai un auténtico mosaico de 3-4 tipos de materiais para realizar a beira rúa e, aparte, destruindo o enlousado tradicional que figuraba no acceso a escalinata. O mesmo podemos ver como o edificio da Casa Depósito, considerado ben de interese patrimonial, está moi longe de ser a Casa Museo que se cita na memoria do proxecto e incluso pues, está en deterioro. Ou como non se construiu o centro cívico integrado que se demandaba. É dicir, tendo en conta estas e outros aspectos que deixamos de lado, lóxicamente, por exemplo, como as obras que se realizaron na Caramoniña, é dicir, figuraba na memoria convertela nunha das principais vías de acceso no barrio, mellorar a accesibilidade desde o resto da cidade e a súa mobilidade interna eliminar barreiras arquitectónicas. Eu podo dicir que está lonxe de ser realizado isto, e non só isto, sino que na propia Rúa de Basquiños construíuse un muro de pedra que segrega a beira da esquerda, a beira da dereita, de forma totalmente irracional. De feito, os propios veciños e veciñas, no caso dunha emerxencia, pois non pode ni siquiera unha ambulancia poder aparcar diante da porta ou poder axudar ou tal, teñen que sortear ese muro que é absolutamente segregador no sentido de que é unha barreira arquitectónica que se pon diante con diñeiro europeo. É dicir, nos entendemos que incumpre precisamente unha das premisas fundamentais que figuraba entre as condicións, ¿no?, de cumprimento. Entón, polo tanto, a veciñanza de Almáciga pregunta, senón, como se empregou o diñeiro público procedente de Europa. Sobre todo porque eles saben, lóxicamente, non están desatentos á información e saben que o Concello achega diñeiro, máis que Europa chega a 8 millóns de euros, máis de 8 millóns de euros. E, polo tanto, pregunta, non? Entón, non só que simplemente desexamos aquí, está a Xunta de Galicia,
E referímonos, sobre todo, a parte que nos entendemos que afecta a Xunta de Galicia, que é velar porque o diñeiro europeo se invista de forma correcta. E entón, ofrecer o detalle dos procedimentos de auditoría externa previstos nos mecanismos de xestión e control das obras previstos na memoria do proxecto Santiago Norte, prestando especial atención á entrega de bens, data real de entrega, e a confirmación do gasto declarado de acorde ao previsto no proxecto de memoria conforme ás normas comunitarias. En segundo punto, elaborar unha memoria exhaustiva de investimentos que se realizaron no barrio, sinalando especialmente execución, mantemento e custo real, non? É dicir, nós non podemos entender como a Xunta de Galicia se desentende do que aconteceu na escalinata da capela, por exemplo, ou de como en Escultora Sorei, en plena unha das pendentes máis empinadas e acusadas de Santiago de Compostela, de repente no medio se pon un trazado que impide ascender de forma continuada. Dicir, son cousas totalmente, o millor, a xeito de posmodernismo, decoracións e tal, sí, pero non se solucionou. Nin mobilidade, nin os contedores están soterrados. Hai incluso, sí, vou ir acabando, señor presidente, e incluso hai demostracións moi notorias de que o diñeiro non serviu para o que se proxectara e, polo tanto, que necesitamos saber en que se gastou e como, e o que demanda a cidadanía, a veciñanza de Santiago de Compostela, nada máis. Nos o que pedimos simplemente, precisamente, claridade nesta información, ¿no?, que deberá ser, pues, plenamente pública. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Ron.